Ola, xente, nós somos Laura, Triana, Ana e Rubén. E imos ensinarvos como comer chocolatas agachadas e que ninguén se dea conta. Bueno, imos alá. En primeiro lugar, debemos de facer un corte desta maneira, de aquí a aquí, de maneira que nos quedará así o chocolate, dividido en dúas partes. O seguinte paso é cortar esta liña de aquí, así. E agora o seguinte paso é cortar esta onza de aquí. E agora temos que moverlo tal que así. Quitamos esta lonza de aquí e botamos isto para aquí e pomos isto aquí. E xa está. Nadie se enteraría. Desta maneira nos quedan 6 onzas en horizontal e 4 de vertical. E aquí está esta onza, que a comemos. E a área desta nova tableta é menor que a tableta inicial. A área dunha pastilla normal sería así, xa que é o espazo que queda no medio, pero ao recortar unha onza queda unos así.